A alcaldesa de Ribeira desprazouse ata a Consellería de Medio Ambiente para manter unha xuntanza coa responsable do departamento. María San Pedro e Ángeles Vázquez avaliaron a situación de diferentes instalacións hidráulicas no municipio, entre elas a depuradora que será obxecto de melloras para optimizar o seu rendemento. Unha das actuacións prioritarias será a sustitución dunha arqueta que actualmente presenta problemas de corrosión derivados ás filtracións de auga salgada. Falamos da arqueta AR3 que se atopa nunhas condicións que non son as máis óptimas desde logo e que vai a precisar dunha inversión alta. Aí estivemos falando da posibilidade de que tanto técnicos de Augas de Galicia e técnicos municipais poidan sentarse a ver cales son as diferentes valoracións e analizar como se pode mellorar esa instalación, esa infraestructura e, polo tanto, ese tamén é un compromiso realizado por parte da Conselleira de Medio Ambiente. Ademais da mellora da EDAR, durante o encontro abordáronse tamén outras necesidades de actuación relacionadas con servizos básicos, como a ampliación da rede de abastecemento de Cudieiros en Palmeira. Unha obra tamén demandada polos veciños, neste caso do lugar de Cudieiros, na parroquia de Palmeira, uns veciños que non contan todavía cos servicios básicos, donde buscábamos colaboración da Xunta de Galicia a través desta Consellería para poder levar a cabo o que é a obra de abastecemento, a primeira parte desos servicios básicos para poder, como digo, darlle a todas esas casas que se atopan no núcleo de Cudieiros. A resposta da Conselleira foi positiva neste caso e a Xunta fará un estudio tamén e veremos cales son as vías de colaboración. A alcaldesa trasladoulle ademais outras actuacións proxectadas nas distintas parroquias para ser avaliadas pola Consellería de cara a seguir dotando de servizos básicos a todos os recunchos do municipio.